E se quere pregúntele ao presidente do CEGAN que o coñece en que consiste. A partir de aí os concellos desenrolan, teñen que nas ordenanzas, teñen que se estamos preparando tamén, que dirán nese pleno extraordinario xunto co SAC e outras cousas, uns beneficios fiscais para a implantación. Por exemplo, se hai unha empresa que se vai a montar mañá no Usame, durante, vamos a probar que durante 3 anos, pois, o IBI e sexa, que poda facilitar que se implante. E despois, a partir de aí, como todo o mundo, pero non está aí. Aí solamente é declarar unha intención. A intención é adherirse. Vale? E agora está que preparar a outra, que non nos dou tempo, se teria que estar presentada, que está xa o borrador feito, está pendente de que o revise, non tiñamos secretaria interventora, de que o revise a secretaria para poder levar a pleno, que un informe dela non teríamos pleno, traeremos próximamente. A ver se temos máis suerte, se instalan máis empresas que as que se instalan. Bueno, de iso tamén falaremos se quere, porque hai xente interesada. Xente interesada, pero non hai chance. Bueno, pero agora estamos, xa lle direi o que estamos facendo con respecto a iso tamén. En varios sitios, tanto en Calla como en San Xus. A noso grupo gustaríamos que a ver se conseguía desde o Concello pois deixar de xudicializar moitas das cousas que teñen relación. Vou por o tema de fomento. Chega un decreto, hai que nombrar abogado por unha denuncia que presenta fomento de instruccións e contratas. Levamos con isto desde moitos anos e eu creo que temos que deixar de sacar as cousas, a ver se procurar sacar as cousas do xulgado e tratar de unha conciliación e unha cousa amistosa, porque o que está, por un lado estamos perdendo uns ingresos e por outro estamos gastando cartos en abogados e en procuradores. Explíquese ben, señor, non sei de que me está falando. Home, pois o decreto 365 en concreto fala de normamento do abogado e procurador para os autos derivados do procedimento abreviado 160-217 que se tramitou ante o xulgado contencioso administrativo número 1 da Coruña. Iso é o recurso. Non hai ningún recurso, é Si, eu lle digo. contencioso. Vamos a ver, nós o único que temos neste Concello, e o sabe vostede, non temos nada máis que un sempre, e non o temos nós, FCC con nós. Nós lle liquidamos a FCC igual que a todos os veciños, porque o marca a nosa ordenanza, unha casa por lixo. Porque ainda que estén ali e teñan unha empresa, terán que pagar igual que calquer empresa que xa no Concello, según o número de traballadores. Como lle parece ao seu xerente e ao seu responsable, lle parece excesiva esa cantidade, a recurren de cada vez. E a ganamos de cada vez. Unha vez, o ano pasado, no verán, porque non sei por que razón, se alguén, para mí, dou a miña humilde opinión, non sendo especialista en Dereito, unha sentenza bastante cuestionable, vale? Que non tiña en conta a cousa xulgada, algo xa foi xulgado moitas veces, ten que terse en conta, e outras cousas que non vamos a entrar aquí en detalle. Pois, deulle esa razón aí. Nos recurrimos e ganamos. E agora o que fixemos é que queremos ver unha nova sentencia, para min, leína e está exemplar, moi ben redactada, moi clariña, no que lle di que a razón é do Concello, que teñen que ingresar eses cartos, e que aparte que non poden volver a recurrir ese tema. Entón, como perdéramos o que facemos agora é... Non, eles poden recurrir isto, entón eu creo que ese é o nomeamento para personarnos aí para que eso non volva a pasar en ninguna. Logo yo aclaro, porque xa fai tempo que foi, pero é en relación con ese tema. É o único que nós, como Concello, como mancomunidade, é outra cousa. E sabe por que ponía ese xesto? Hombre, porque o Concello de Usame nunca intenta judicializar nada. Nada. Temos bastantes frentes abertos. Tales. Como que se acaba de falar. Vamos a ver, no, mire, vamos a ver. Vamos a deixar clarillo, porque senón estamos intentando decir... No. Usame non intenta judicializar nada. Usame defende os seus veciños. E se hai un que non quere pagar 6.000 euros ou 12.000 euros ao ano, polo que sexa, o que facemos, eses cartos son dos veciños. E o que facemos é decirle, non, usted ten que pagar. E pagamos un abogado para eso, porque nos cobra, o temos contratado e nos leva ese caso, vale? Ben. Con respecto ao outro, non habemos ningún frente.
notamos que faltan uns ingresos, que hubo uns reingresos indebidos, e a obriga miña como alcaldesa nese caso era ir á Fiscalía a denunciarlo. Se non hubiera feito sería cómplice. Se oculto algo que eu acabo de detectar, eu descubro algo. Se eu non poño o coñecemento da xustiza, dígame vostede o que estaría facendo. Vale, pois eso é o único que hai aquí. Como vai a querer xudicializar? Se o traballo que temos vamos a ter algún interés dentro do Concello en xudicializar algo? Contra nada, nin contra nadie. Outro decreto, vamos a ver. Podíame aclarar a selección dun tratorista, o decreto 379. Sí, pero xa me coñezo, sí. Aquí fala a selección dun tratorista por período dun mes, admitidos Toro Montero Manuel Miguel e Vargo Gómez Felipe Manuel. Un mes. Hombre, eu é o que leo no decreto. Subralleino, ben. E entonces encontrome despois outro decreto que é o número Hai un erro aí, 385, hombre, por eso eu quero inquirila por o tema este. Entonces, aquí falase de que se contrata a Toro Montero Manuel Miguel por 3 meses. Sí, sí. A mí gustaríame que me aclarara. No, son 3 meses, Son 3 meses. Sí. Estaban así, foi a convocatoria así, e as bases e todo por 3 meses. Eso será un error e alguén por o 379 o decreto di unha cousa e o 385 di outra. Entón, vale. O sea que son 3 meses, non? 3 meses. Vale. Hai aquí outro decreto que é o 450. Trátase de un estudio previo por un... Non, pero é un... Refírese. Porque na tabla perfecto, pero xa aquí pon reselección de un tratorista por o período de 3 meses. Hai un error. O punto anterior, sí. Claro, hai un error na tabla. Sí, pero bueno, que é certo. No mesmo decreto arriba, sí, gracias, non. Arriba pon o texto, non? Sí. Está claro, pon 3 meses, no mesmo texto, segundillo, pero o cadro que foi o que pasou, cando a persoa que o fixo, non? Que pode suceder, que colleu o decreto que todos os anos se contratan verán e que foi por un mes en anos anteriores, e na tabla quedou de aquí un mes. Ten que corregirlo, pero está arriba. Corta e pega. Está, bueno, que utilizamos todos cando facemos moitas cousas, non? Pero habrá que revisarlo, digo. Se lleva a decir que o revise e está, no, hai máis aquí con 3 meses aí, ben. O seguinte punto, señor Colebreno. Vamos a ver, no 450 falábase da tramitación dun estudio previo un expediente de investigación de bens que se presumen de dominio público no lugar de Martín Abaixo. O informe xurídico, polo que leo, di que tanto os asesores externos que se consultaron como o do Concello que din que hai que recuperar do oficio os bens de titularidade municipal. Sin embargo, despois, usted resolve proceder a convertir o procedimento de recuperación directa do oficio en outro de investigación de bens de naturaleza pública. Bueno, gustaría saber. Yo marquei, ya había marcado para... Non sei se marcou. Vamos a ver, e pedir disculpas en este decreto menor, pero bueno, porque hai o corpo da resolución da alcaldía, o demandar xurídico en castelán e está en castelán a primeira parte, non? Creo que todo. Sí, o todo. Ben, analizado isto por os servicios xurídicos que non lo están levando, non? Porque, por suposto, para isto son temas complexos, difíciles de dirimir, entonces nos entregamos toda a exposición, fixemos un levantamento topográfico, a persoa se le comunicou, e esa persoa, mediante o seu abogado e os seus técnicos, presentou, que eu pedí aquí, presentou un levantamento topográfico, presentou unhas alegacións que o abogado do Concello considerou, efectuados os correspondentes traslados á persona que se estimou como directamente afectada polo procedimento, presentouse pola súa parte, está aquí, un escrito o día 4 do 5 do 18, así como unha sorte de documentos consistentes nunha licencia de obras para o peche que coincidiría, ten unha licenza legal firmada os antes do 2003, ou sea, que non me pode decir en claro porque non me recordo, pero xa trouxen aquí incluso.
así como unha serie de documentos consistentes nunha licencia de obras para o peche que coincidiría con parte do terreo controvertido do que están se reclamando, é un informe pericial no que se poñería en tela de xuicio o que nos rindeu a noso servicio topográfico contratado polo Concello, expoñendo, entre outras cousas, que en atención á cartografía que se empleou para a emisión do primeiro dos dictámenes puideron derivarse posibles erros nas medicións e cabidas. O sea, di que pode ter erros ese levantamento topográfico que nos aportou a empresa que contratamos. Entonces, o que fai o abogado, non? O sea, que pudiera haber ocasionado unha postura errada ou a menos pouco meditada. Non se pode tomar ninguna decisión, porque tenemos isto pleno, temos dous informes contradictorios un do outro e a ver a hora de votarnos ese tema como facemos. Habría que encargar un terceiro, porque nin por parte do secretario do interventor que teña que emitir un informe xurídico vai a ser fácil, e votar en contra sin nada de peso non é, as cousas hai que facelas ben, vale? Entón, ahora se abre, o que nos recomendo xurídico é abrir esta de outra maneira, e di facer proceder a convertir o procedimento de recuperación directa nun de investigación de bens, que temos outros vai acabar exactamente o mismo, e xa se lle trasladou a seguro. Bueno, vamos a ver agora, cando declaren, teñen que declarar as partes, teñen que presentar o topográfico, tenemos que traerlo aquí, tenemos que analizarlo, e se está claro e podemos pronunciarnos todos con claridade, faremos, e se non, terá que ser o xulgado que dirima, pero non nos vamos a adiantar, porque se, a ver, o topográfico que traen eles, as persoas que veñen a declarar o que declaran, e despois o que nos vai dicindo, tamén o comentaremos con a secretaria, e iremos mirando ese tema que non é menor, non é menor. E outro que hai por aí tamén, que xa estamos tamén no... Vamos a ver. Este día, no anterior pleno extraordinario, visitoulle a minha compañeira do de Fontefría. Xa lle acabo de explicar a razón por que non e por que vai ser. Estivemos ali ainda limpando cunetas, comentoume de que tiña... De feito, falei con varios. Está rematando os seus traballos. E antes, na estrada que se arregou ali en Fontefría, antes de chegar a explotación da aldeira primeira que hai ali, hai un bache xa de considerables dimensións. Sí. Non será para empezar co colector do saneamento, non? Pero, pode repetir? É unha de... Non, repita. Si vamos a aproveitar o bache para fazer o colector do saneamento. Non, porque non vai aí, senón que vai por onde está a presa da auga. E xa usaba a súa compañera, porque eu expuxen cando ela pideu que se lle axudase naquela conexión, naquela parte que cando se fixo a pavimentación xa se deixase colocado ese tubo, xa se dixo como tiña que ir. Agora estamos co desebre, señor Corredor. No medio de Bursó hai unha ponte, non? É unha finca que está a que chega a Maleza, non fai moito que pasou por ali. Non. Entonces, a miña pregunta, ese propietario está notificado? Sí. E cantas notificacións se levan enviado desde o Concello polo tema de desbroces? Moitas, moitísimas. Moitísimas. E o propio Concello toma nota das súas propiedades tamén para... Tamén se notifica? E tamén... Non digo porque as masas comuns... Estamos limpando moitísimas. Moitísimas. E de interiores de aldeas, pode ver usted os veciños. Interiores de aldeas, depende. E nos quedan todas as que nos dá tempo, unha tras outra. Todas no mesmo día e ao mesmo tempo, non, unha tras outra. Por respecto ás propiedades, incluso tamén temos que limpar franxas, cortar madeira en algunhas moi poquinha, pero en algunhas tamén estamos neso, pois quizá en vez de vendela, como son moi poucos, estamos pensando en que os corte a leña e acumular a leña e seguir facendo con ela o que fixamos estes anos. Non se pode, porque... Non, porque hablamos, hai xente, vostede xa sabe que Servicios Sociais que demanda eso e seguiremos, porque se temos que esperar a facer unha subasta pública, porque nós non podemos vender igual que un propietario dos que estamos aquí. Temos que, de feito xa, había un madeireiro que está cortando ao lado e me decía xa corto eses, pero teño que dicir que non, ainda que os veciños de ali non entenden.
pero o procedimento da administración non pode facer así. Ten que quitar esa madeira, facer unha subasta, que presenten aquí as ofertas, entón chegamos hasta... Home, se é unha faceta grandísima de madeira que vai a supoñer un ingreso considerado para o Concello, hai que facelo con subasta. Ahora, se son, como me decían, 200 euros por esa historia de cortar, pois case mellor cortalo nós, limpar esa zona e facer o copio da madeira para esas dúas familias que necesitan. Podeme dicir que é o que están facendo os obreiros ali na Serbia? Sí, vamos a ver, están os veciños e os obreiros. Estaba CDO, metía agua e querían, ali se sabe posto o que teñen, supoño, non? Que saben. Teñen un sitio de reunións onde fan os ensaios e todo, e querían ampliar un pouco hacia atrás. Bueno, querían ampliar o máis, respetar lindeiros e non se pode, non? E están, pois, a colaboración que eu a eles foi axudarles a levantar esa pared e logo eles que continúen, como fixeron outros. E que receben o que teñen feito, que está fatal, e non poden terlo así porque non o permite a lei, porque a lei xa a produción. Sale cara a parede. Son, polo menos que eu vi ali, son 3 días. Vamos a ver, que os veciños en algúns lugares estánse queixando da frecuencia da recollida do lixo, porque... Non me extraña. Vale, entonces, pois... Hai moita xente que antes de sacalo para os contenedores cheos, pois os deixa nas súas casas hasta que xa non aguantan máis. Entón, unha vez que recollen, unha vez a semana, se toca, énchense outra vez xa no día seguinte. Entón, bueno, a ver se tomamos nota e... Non, lle comento. Quen ten que tomar nota é a Mancomunidade e a FCC. A Mancomunidade, entre o que forma parte do Concello de Lousame, tivo que facer unha compra dos camións que a empresa non quere utilizar. Que os ten na súa planta sin usar. Primeiro dixo que lle faltaban certas cousas, que lle faltaban, se lle puxeron un estribo, un asiento que, bueno, cousas menores, siguen sin usar. Pero os veciños están pagando... Hubo averías, claro que están pagando. No, Estamos pagando todos, porque claro. a cuantía que Lousame, debido, imagínense os concellos que teñen demos alrededor, que é un escándalo ás veces a situación. Eu teño as fotos cargadas, facemos as reclamacións de cada vez, e, bueno, temos reunións, todos os alcaldes da zona, todo o mundo está, todo o mundo, dende Carnota ata o outro lado, pois moi cabreado, moi cabreado. Pero cando se firma e se adiren compromisos, se adire unha compromisos, como é de renovar a flota de camións, porque a lei sabe o que ten, a lei é así. Entonces, se ti firmas un compromiso que ao cabo de X anos vamos a comprar a flota, a renovar a flota de camións, a empresa sempre se ampara neso e di que ten que ter 6 en vez de ter 3 e está actuando pois, como está actuando. Eu teño a miña opinión e actuei en consecuencia cando me tocou. Non teño nada máis a decir. Facemos todas as reclamacións e cada reunión da Mancomunidade que hai manifestamos o que vos que deixa coñece, señora que usted está ali cando estou, e creo que non me caracterizo por non ser das máis beligerantes en tanto este tema. Vamos a ver, gostaríame saber, o catastro regulariza co cobro do recibo as licencias de primeira ocupación? Perdón. A ver, a licencia de primeira ocupación otorgan dende o Concello, Urbanismo, Catastro, Facenda. Que é que quere preguntar? Vamos a ver. Eu a circunstancia de un veciño de que quixeron de cobrar a licencia de primeira ocupación Dende o Concello. dentro do Concello, e entonces recorreu porque había pagar el catastro cando veo o valor, cando se regularizou xa veo o recibo, entonces se supón que se catastro cobra un recibo xa está habitando nela. Ou pode ser así. A ver, un momentillo, por favor. Non sei se pode ser. Vamos a ver. O que lle digo, son dos cosas totalmente distintas. Se usted ten unha vivenda... Eu estou fago esa pregunta. Se você ten unha vivenda, presenta un proxecto, fai a obra xustada a licenza, remata, ten os servicios xa conectados, entón vostede antes de ir para casa, o que debe facer
debe facer é vir a solicitar a licenza de primeira ocupación. Entón, o técnico pasa a ver a obra, ve se está rematada, se cumple, e lle dá a licenza de primeira ocupación. Iso é a parte que lle corresponde ao Concello. Vamos a outra parte. Catastro, facenda, Ministerio de Facenda. Pasan, ven a edificacións, ustedes xa saben como funciona, ven a edificación, ven a unha casa, unha propiedade con un valor levantado que ten un dono. E eles fan unha valoración de eso construído e lle dan o valor catastral e o IBI sobre eso. Non ten nada que ver con a licencia de primeira ocupación. Digo que a primeira ocupación é obrigada a tela para poder vivir na casa. Cousa que a veces a xente se lle esquece. A ninguén nos gusta, pero é así. E entón tamén en detrimento daqueles que fan ben, que solicitan a licencia, e hai xente que está aquí, son moitos que estamos aquí tamén, que fan as cousas como teñen que facer, que teñen a primeira ocupación, e fan as cousas así, como teñen que ser. Pero hai algo que é competencia municipal e hai outras cousas que non son competencia municipal. Que ten a licencia de primeira ocupación. Non estaba sin licencia de primeira ocupación. Sí, pero yo E estuve. pagou o catastro. Bueno, non me entendeu, señor Cabrera. Sí, entendí. No. É que ten, vamos a ver, volvo a explicar. Facenda, Museo de Facenda, vivenda, construcción, con un valor catastral. Eu paso por aí, supóñase que non quero selo, por Dios, que son das persoas que me manda catastro, que mandan o Museo de Facenda por aquí, feixo unha vivenda, os técnicos miran as medidas que ten, os metros cadrados que ten por andar, calculan o volumen total, os metros cadrados habitados total, e polos baremos que eles teñen, danlle un valor e cobranlle catastro. Pero usted non lle informe mal a ese veciño. Cobra o Concello. Señor Cobra Paradela. o catastro, o IBI, que eu sepa cobra o Concello, non cobra a O Facenda. Concello cobra o 0, o que lle corresponda, pero non confundamos. É que ese veciño, se nos está escoitando, nos está seguindo, o que ten que facer é que lle quede claro o que vostede está preguntando, que me parece moi pertinente a pregunta, pero se lle trasladamos, porque nos convén unha información errónea, si o veciño está informado. Vale, o valor catastral, que é polo que o Concello aplica, o 0, o que sea por cento, ese valor que dá a Facenda. E do que os concellos teñen para poder desarrollar a súa función é esa porcentaxe que se aplica sobre un valor que lle dá catastro. Vale, aquí en París, como di o seu alcalde, me saiu sin querer. Sabe o que quero dicir, me saiu sin querer, é que vale como chamasquillo, solamente non é... Despois, que non confunda o que é municipal co que é de outro tipo. Que eu sepa, a revisión catastral é para... A revisión catastral a fai Facenda e é para, despois, ese porcentaxe o cobra o Concello, que non ten nada que ver. Dígase ese veciño que veña ao Concello, que se lle vai a explicar e vai a entender perfectamente. Xa está resolto. Perfectamente. Porque se se marcha con error, vai desinformado. Sin ningún problema. Se lle explicar usted ben as cousas, se evitar os cambios do abogado. Eu enterme a todo o pasado e despois, cando xa a cousa estaba feita. Por iso viña a pregunta aí. Se lle explicara ben as cousas, ou mandar a vir a xente do técnico, xa forramos... Non son técnico de Facenda, non son técnico de Facenda. Non estamos pastoras nunca, digo que se lle explicara ben as cousas, ese señor se evitaría os cartos do abogado. Pero por que teño que explicar eu nada? Porque usted me está desnudando a pregunta. Non, eu pregúntolle, porque a mí trasládame eso, eu pregúntolle a usted, que é quen cobra. E eu lle digo que lle dé a... No, lle digo que responda... Se usted fago que queira, que digo que queira, que é igual. Isto son os impostos municipais, os que hai en Lousá. E os que hai en todos os sitios, se cobra bien en todos os sitios, se cobra saneamento en todos os sitios, non sabe non. Que non digo que este ben, que non digo que este ben, non digo que este ben, só faltaría. Non digo que este ben. Dixero saneamento porque podemos falar de saneamento. É que o millor, é que se lle... Sabe que pasa, señor Paradela? Mira as ordenanzas que o millor... Bueno, pois entonces... Mira as ordenanzas... Tamén os veciños ten dereito a exigir de que se lle pone saneamento. No, pagaría no que non ten solamente. Mira as ordenanzas, señor Paradela. Eu pagaría que non ten. Antes de seguir con esta conversación, mira as ordenanzas. Págame caso. E as casas que son para licencia onde non hai saneamento? Marcar a legislación. Sabe o que é, non? Por último, gustaríame, xa sei que son moi reiterativo e que non se preocupe, volvemos ao mismo, pero gustaríame ver para cando se vai a facer unha relación de postos
colorada. A ver. Acaba de... Xa lle expliquei isto, vou lle volver. Sí, gustaría. Este Concello non ten convenio. Ahora está redactado. Porque levamos con... É que non vamos aí... No, levamos en convenio, o sea, nos chegamos aquí non había convenio. Vale, e había todos os laborais que todo o persoal que había pues, laboral, excepto un funcionario, se funcionalizou outro e outros dous. O día 1, día 2, non tomou o día 1. O día 1 tomou posesión frente á interventora. Cando hai unha persoa que está acumulada, pero eu sí que son reiterativa, me canso de repetir isto, se fai urxente e se deixa o importante, porque senón é que todo, como todo non se pode abarcar, hai que apartar urxente para que se poda ir facendo urxente e queda importante, vale? O convenio agora é o que vamos a facer, vamos a comezar por eso e por outra cousa que xa traeremos ao 1 de novembro, para que o revise, está feito, eu xa me reuní cos traballadores, cos delegados sindicais, hai que volverse a reunir unha vez que o revise a Secretaria de Interventora porque ten que emitir o seu informe. E non tivo tempo a Secretaria de Interventora, a Secretaria neste caso, de revisar, non tivo tempo material. E é unha das primeiras cousas que xa era outro día me comentou de que quería facer. Unha vez que este nese propio convenio, poñía un compromiso que eles non estaban tan dispostos a... que a mellor non todo o mundo está... Vale, pero hai que facela, a que se queira ou non se queira. Sí, pero no propio convenio hai que recoller un prazo para facela, vale? Entón, creo que se puxo no convenio, de acordo con eles, un plazo de... non sei se son 2 ou 3 anos para levar a cabo, despois da firma do convenio. Eles o que lles interesa sobre todo é o convenio. E se van a pagar xa os trienios deste ano ao personal laboral. E despois habrá que quitar as prazas as que se consideren e a xente que ocupa as prazas, a xente que sabe o que sucede con eso, saben as prazas e o persoal teñen que presentarse as persoas que ten que ser en concurrencia e a que non aprobou o examen non se vai para casa. O señor Turnes Don Ramón Manuel Martínez é vostede o conselleiro de urbanismo. Entón, a pregunta casi ya diriso el, pode ser? Usted para a pregunta e contestaremos que o preside un pleno, é persona portavoz, e eu digo, se ele pode contestar e contestar ele, e eu contestaré e contestaré. Con esa legislación na materia, entón, gustaríame saber en base a que norma se lle mandou retirar as letras, porque dixo usted antes que poden poñer letras que queiran, entón, eu pregunto en base a que norma jurídica se lle mandou retirar a letra do crematorio. Señora Cabo, eu contesto porque foi o que eu dixen por alusión de contesto ele, porque non é unha pregunta que é que o dixen ele. Eu si resulta que deixo que pon crematorio e eu non teño ninguna licencia, ningún proxecto presentado no Concello, nin coñecemento de que hai un crematorio que vou facer, mirar antes a nada se fixeron obras dentro de crematorio. Vexo que están pintando, que están corrixindo algunhas faltas de humedade e tal, e vexo que por dentro non fixeron nada. Chamo ás persoas que coñezo, que alguna é de Lousame, unha persoa das que está nesa empresa, é de Lousame. Deixamos a persoa de Lousame que se acerque ao Concello. Ven e ven acompañado de un técnico xurídico da súa empresa. E lle dixo nada. E lle digo, vamos a ver, que é iso de crematorio? Onde está? Bueno, puxemos, pero estamos ainda pensando, ainda fomos a sanidade, e estamos a ver se facemos o proxecto, e pois inmediatamente, se non hai ningún proxecto, se non hai un crematorio, non confundamos o personal, reciben estas letras. Ningún, nada xurídico. Hai crematorio? Non, non ten, é unha publicidade engañosa e aparte correspondería ter licencia, non a ten. Como non lle vou mandar se non ten licencia e non ten proxecto presentado? Fora letras do crematorio, non hai crematorio. Pero vamos a ver, se non hai un regulamento... O regulamento é licencia urbanística, un proxecto presentado para poder ter crematorio. Non hai proxecto, non hai licencia e non pode ter... Ten que ver iso cas letras, se pintar e calquera cousa, outra cousa que... Podemos marear e mareemos. Non hai crematorio porque non hai proxecto, nin hai ninguna obra feita. Non pode ter... obriga legalmente a sacar as letras que colocou. Eu non lle obliguei, tan pronto lle dixen que a retirar, ele entendeu que lle tuve que obligar nada nin por escrito, dixo que inmediatamente a retiraba. Se ele non protesta, porque vai protestar vostede. Eu protesto porque non entendo. Bueno, non pregúntelle a eso. Non entendo por que manda vostede retirar unhas letras se non hai nada xurídico que obriga a retirar esas letras. Porque, senón, eu que lle digo é, presente aquí licencia.
E di non o proxecto. Pero que se eles poden poñer as letras. Non poden poñer unha letra dun negocio se non hai Entón, cal negocio. é a lei? Eu non están engañando. Cal é o regulamento? Esa é a miña pregunta, é o que estou preguntando. Eu sei o que pregunta vostede e a volta que quere darlle, pero digo Non, a volta que quere darlle non, porque eu non que está dixe, respondendo. el podía negarse. Supónese que el se nega. El di, eu non quito as letras. Entón, eu tería que recurrir a un regulamento que me... Pois a ese é o que vou eu. Pero non vai a eso, que está dando ya reviravolta. Non, Déixeme que non vai me percibes, eu estou preguntando cal é eu ese estou regulamento. respondendo, non me persigas a mí. Non, porque non está respondendo Non, cal é o é que regulamento que me estou- acaba de dicir que se É que non, opinión. é que non recurrín a ningún regulamento. Chamei ás persoas como a chamaría vostede e lle diría, mire, como se me pongo ali para facer unha casa, levanta e digo, usted ten un proxecto para a casa, retire inmediatamente todo eso de aí. Pois eso Acaba de mismo. decir que se non quixese retirar as letras, vostede recurriría ao Pero regulamento. que non foi necesario. Non, se non foi necesario, pero existe ese regulamento, o que estou dicindo é que me diga, por favor, cal é ese regulamento. Señora, claro, podemos estar aquí todo o tempo. Non, porque non me está respondendo. Non me volva a interrumpir. É vostede aí. No, como isto lle contestando. Se deixo que lle conteste, lle vou contestar por última vez, non vou volver a incidir neste diálogo. Vale? Eu vexo algo aí, eu teño a obriga de decirlle, se hai un crematorio, vostede inmediatamente corrixa a situación, presente o proxecto e vemos se é legal. E se non hai ningún crematorio, non temos por ter unha publicidade engañosa nun sitio informando a todo o vecindario, informando a toda a comarca de que aí hai un crematorio e permite o Concello que hace unha publicidade engañosa aí, anunciando un establecemento que non hai, que aparte que para a velo. Mire como vostede actuou rapidamente, políticamente, para decir que estaban as letras, o cual que iso lle engañou a vostede. Pensou que había unha licencia, que había un proxecto. Pois eu teño que evitar que vostede pense que hai un proxecto, que vostede pense que hai unha licencia. Ve como engañou a vostede? A mí non me engañou él, a mí está engañando vostede cando me No. dice que hai un regulamento, estou preguntando polo regulamento e resulta que ese regulamento non o quere decir, Mire. ou porque non existe, ou polo que se estou facendo unha pregunta concreta, que é, cal é o regulamento que obrigaría, no caso de que se negase a retirar esas letras, cal é o regulamento que obrigaría a retirar as letras? Porque é unha cuestión fulcral nesta cuestión. Non, non o considero nada. Non, para vostede non, para mí sí. Bueno, pero non estamos aquí que sentimos cada un. Eu eso, mire, faga a pregunta por escrito, que lle responde a súa e eu lle digo que eu, ainda que non haxa ningún regulamento, se vostede fora a dona do tanatorio, eu a chamaría, señora Cao, vostede aí non ten licencia, non ten proxecto presentado, non, e lle pediría o mismo, retire dai esas letras. Se vostede non as quería retirar, enteraríamos noutros litixos. Esta xente voluntariamente dixo, tedes toda a razón, fomos uns imprudentes, non temos nin proxecto, ainda non fomos a sanidade, vamos a retirar as letras. Se acabou. Sigo sin saber cal é o regulamento. Presente por escrito, señora Cao. E lle responderá se o hai, responderá. E se non o hai, eu faría a mesma petición. Saque vostede as letras, se vostede fora do tanatorio. Porque está informando mal aos vecinos, informando mal a todo o mundo e dicindo que ten aí unha instalación para cá non hai licencia. Moi ben. Seguinte pregunta. Como vai saber a veciñanza no momento en que se presenta o proxecto? Porque, a ver, se colocaron unhas letras e compraron as letras e gastaron os cartos para as letras, será porque ten problema deles, será. Pero o que di o sentido común é que a idea teñen de facer é de presentar o proxecto por moito que lle vai a ser rexeitado. Mira, Entón, eu quero saber como a veciñanza se vai a enterar de cando se presenta o eu proxecto. rogolle ao público que non faga, primeiro, que este en silencio hasta que acabe, depois que fagan as preguntas que queréis, cando lles demos a palabra levantemos a sesión e, por favor, falsas aseveracións, non, porque eu acabo de escoitar. Sí, sí, repito, se fai falta. Se non vai ter que sair. Non creo. Pode continuar, perdón. Eu non vou entrar neste diálogo, vostede non pode falar. Perdón. Está vostede perdonada, non o volva a facer, vale? Bueno. E se non abandone, reláxese, se vai a entrar. E para Vim suspensión... moi relajada vim. Verás. Non. Cando aquí, os isto que me entenderon perfectamente todos, cando aquí chega unha licencia de unha casa, de un negocio, nós non facemos pública esa petición. É máis, é que non teño nin por que enterarme eu, que normalmente pregunto, en un urbanismo entrou algún proxecto dunha obra maior porque interesa sabelo, non? Porque é a miña obriga saber.
Despois, antes, cando nos temos que formalmente, cando fai o seu informe, o técnico, e se é favorable, se non é favorable xa non chega nin a Xunta de Goberno, vai de volta. Se é favorable, nos chega a Xunta de Goberno, nos miramos, vemos que todo está en orden, que o informe do técnico leemos, que están os informes das administracións as que hubo que requerir de un informe que marca a lei, e se é legal, a temos que dar. Se non é legal, se o plan xeral non o permite, se que temos metas, non se vai dar. O sea, como sempre, con total transparencia. Se importa de Pero non se vai a avisar aos veciños? Pero avisar de cando se pide cada... O sea, cada vez que alguén pida unha licencia para montar unha empresa, que agora hai outra, e outra máis, temos que avisar aos veciños, mire, o señor X quere ampliar a súa empresa. Avisamos a todo o mundo. Se hai xente de Porto Bravo que está sensibilizada con este tema, que cree que se vai montar un internato, cando se presenta un proxecto, vou de casa en casa avisándolle, ou poño un bando, presentou tal empresa. Mire, perdón, pero a legislación obriga a informar dos proxectos, en este caso, que é unha actividade molesta e insalubre. Mire, molesta e insalubre, que agora xa é outro tipo de calificación, pero son as peluquerías. Sabías? As peluquerías son as... Sí, porque se considera que está... Non, non hai por Dios, hai un catálogo que non se inventa a alcaldesa, no que están todas as actividades molestas, insalubres, que eran antes, que ahora se ten outro nome, ese tipo de actividades, que xa non se chama así. No que están un montón de actividades que ven polo ruido, ven por outro tipo de cousas, sea menor ou maior, están incluídas nese catálogo. Vale, nunca se vai a dar ninguna licencia, e se piden informes a outras administracións, nese caso, se é medio ambiente, se é a onde se piden, non responden, e xuntamos o expediente. Todas así. E toda esa legislación que aí informou, cando pidan a licencia, nós les informaremos de toda a legislación, cando se resolvese, de toda a legislación que se vai aplicar, sí que les informaremos, pero les informará o técnico e xurídico, en caso de que iso sucedese. De toda a legislación, o técnico xurídico, non a alcaldesa, porque para eso están os técnicos xurídicos, de toda a legislación. E aparte en papel, en escrito, e firmado por unha persona autorizada que se fai responsable do que pon aí, non decir por decir. Alguna pregunta máis? Sí, que a moción que antes foi presentada sobre este caso queda de sabedores e sabedoras do que pon nela. Quero dicir con isto que o técnico consello será responsable polo seu informe no caso de ter que emitilo, no caso de haber un proxecto aquí apresentado, mas a responsabilidade da Xunta do Goberno non se volatiliza así, simplemente porque veña un informe favorable do... Sabémolo. Moi ben, pois iso é o que quero. Sabémolo perfectamente. Que conste aquí que son sabedores de que hai unha legislación que, vamos, que faría nula de pleno dereito unha actividade como esa no núcleo de Portugal. Non quero ser reincidente. A Xunta de Goberno, ademais de ir os concelleros e a alcaldesa con presidenta e ir o informe do técnico de urbanismo, tamén vai como secretaria interventora, a que nós le preguntamos jurídicamente si ese expediente está completo, e usted acaba de decir algo moi importante, que eu lle recordei ao seu compañeiro outro día, que as persoas que vamos a eses organismos colexiados temos unha responsabilidade grandísima. Como moi ben vostede me acaba ahora de recordar, grandísima. Non se lle olvide. E me parece que quería facer un rogo. Que antes na moción, que recorde, se fose, non yo recordaría, pero vostede iba a facer unha moción que non era moción, que era rogo, se o quere facer e que o recollemos en acta. Cal era o rogo? Non vou continuar, que sobre o de non que chegan aquí, que se aproba, se está, non ten que avisar a ninguén. Hai un convenio de Arcus. Non era iso. Bon, pero comento isto aquí. Polo cal, ten que haber un trámite de aceptación social do proxecto. Cando se trata de proxectos que son contaminantes, como este caso. E refírome a isto porque eu preguntei, cando iba a informar a veciñas e os veciños, se entraba este proxecto no Consello, polo que entendo, non se vai informar de nada. Quero dicir que teremos que estar a preguntar de todos os días o técnico de urbanismo se xa está o proxecto aí. Vostede pode acceder ao Concello a preguntar a todos os veciños
por calquer expediente que se poda hacer a él, non un privado, senón un trámite de unha licencia ou algo, se entrou ou non entrou, como que de calquer persoa. Entón, E eu tamén, para é este que eu caso, podo, che dixen así, non podo entrar un proxecto dunha persoa que está aquí mañá e non enterarme un mañá de que entra, porque vai a urbanismo, el vai a informar cando lle sea posible, vai a pedir a documentación a donde sexa e vai a seguir, e ten que facelo así, ainda que se enteren, mire, ainda que se enteren os veciños que se enteren, sexa o que sexa, ten que facelo así. As licenzas, vostedes saben perfectamente que están regradas. Que quere dicir que están regradas? Que teñen que seguir un reglamento establecido na lei. Sí ou sí. Este unha alcaldesa ou este outra persoa. Que hai que respetar ese procedimento, senón aquí estaríamos indefensos ante que nos gobernase en cada momento. Hai que poñerse da outra parte, presentas unha licencia e ten que seguir a lei non depende de quen este gobernando. E se non é legal, non vai habelo. Iso pode estar vostede tranquilísima, como sempre. Se unha cousa non cumple a legalidade, non vai estar. Ora, se a cumple, ten que estar, porque senón quen prevarica é a alcaldesa que di que non. Vale? E xa sale, este tema xa é recurrente. Eu sempre fui partidaria. Primeiro, estudiar os proxectos. Despois, facer as alegacións. Si é que, en caso de que se manifestase, se informase en ese momento, eu creo que o momento sería o contrario. Si Alejandro ve que urbanísticamente, que se axusta ao plan xeral, que cumple o que é a nivel municipal, non teño nin idea porque non está presentado. Eu non podo falar de algo que non existe. Entón, se presentan un proxecto que se axusta ao que é o urbanístico e el ao mesmo tempo vai pedindo información a outras entidades, as que, en este caso, a sanidade e as que marca o medio ambiente, aí, en ese momento, sí que sería bo facer unha reunión cos veciños e dicir, mira, urbanísticamente cumpre. Ahora estamos pendentes de que informe este estamento, pero eu tamén lles quero decir que nos outros estamentos pasa exactamente igual, porque me quedo clarísimo en outros expedientes. Si cumplise, que ao mellor non cumple, estamos falando de algo que non existe a día de hoxe. Entón, se chega a sanidade e cumple a normativa actual, e chega a outro estamento e o funcionario que o colle cumple a normativa actual, xa sabemos o que vai a pasar. Se non cumple, non pasa nada, non se instaura. Se cumple, a ver quen é o que firma que non se faga algo, se cumple. A ver quen é o que vai ás xuntas ou ás reunións a afirmar que non debe facer algo que legalmente cumple. A ver quen é o que denega. Se fixo, en algúns concellos, e agora está marcha atrás todo, hai que devolver e a algúns hai que pagarle o lucro cesante. Que é o lucro cesante? Aquilo que perdeu de ganar a empresa por denegar un permiso que lle correspondía. E costa moitísimos cartos a entes municipais. Co cual non nos avincemos. Eu diría que en principio tranquilidade, porque aquí non hai de momento nada. No momento en que haxa, Alejandro vai facer o seu traballo. Si cumple urbanísticamente, nese momento, as persoas que están aquí, que as coñezo a todas as que están próximas ao Concello, que teñen sensibilidade por este tema, pero que querían vir a ter información, eu lles vou a informar. Digo, mira, urbanísticamente cumple. Se non cumple, se tamén yo diría. E acabamos de mandar a sanidade e tal. E lles direi o que di sanidade, e lles direi o que di medio ambiente. Ahora, se cumple a legislación en todos eses campos, despois xa, podemos falar, eu desde logo non me vou a facer nada que a lei non me otorgue a facer, non me autorice a facer, perdón. Vou proceder con rojo. É que estamos en rojos agora. Por eso indico que vou proceder con rojo. Que é que o técnico de urbanismo que aclare estas cuestións, que aclare a normativa no caso de, para que a xente poda estar apercebida, e cal sería a posición de urbanismo nun caso así. Porque isto crea unha intranquilidade social que creo que é moi justificada. Mira, eu en defensa de calquer técnico deste Concello, os técnicos non teñen posicións. Os técnicos teñen unha normativa aprobada. O plan xeral no 2004 e a lei do solo, con reformas sucesivas, é unha moi recente, vale? Entón, eso non é unha posición, non é que agora eu me posiciono do lado deste. Non, é que ti non te podes posicionar. Ti tens que coller e axustar, ver se cumpre a lei. Non te posicionas de ningún lado, eso é cousa de outros. Entón, eso eu non lle vou a decir ni
bueno, solicito que queire, que está na súa liberdade, pero eu se lle digo que o técnico de urbanismo non se posiciona. O técnico de urbanismo aplica a normativa vixente en urbanismo, vale? En canto a informar, acabo de decirlo eu, acabo de decirle aos veciños aquí presentes, aos que me estén ben, acabo de decir que unha vez que chega a licencia e sea informada por urbanismo deste concello, mentre non informa, é que tampouco, para informar ten que revisar páxina a páxina o proxecto, ir mirando se cumple, se non cumple, facéndolle reclamacións para que aporte máis documentación. No momento que se para o seu traballo, que feito o seu informe, nese momento chamaremos aos veciños de Portogravo para informarles. Pero mentre non este eso, non. E tamén dicítolle onde trasladamos tamén a solicitud de outros informes. E se non cumple, xa queda paralizado aí, porque non cumple. Eso é o que vamos a facer, vale? Vale, equivoqueime ca palabra, non era o seu posicionamento, senón cal era o... Clarea ben porque queda recollida na acta. Clarifique para que recolla Sí, pues, quero rectificar eso, non era saber o seu posicionamento, era saber que é o que di a lei nun caso dun crematorio nesta zona. Que é o que di a lei e a jurisprudencia ao respecto. Porque para nós está claro. A ver, vale, perfecto, volvo a dicir, iso que vai poñer cando chegará o proxecto e informa páxina a páxina, iso que le pon no seu informe. E pon, na lei do suelo, no punto tal, pon, non cumple. E pon cumple ou non cumple. Na apartado tal, cumple ou non cumple. Iso que vai analizando no seu informe. Unha vez que o teña feito, é que lle dixen desde o principio, repito a cuarta vez. Unha vez que este feito ese traballo e pida documentación a outras administracións, pero o seu xa este feito, nese momento eu chamo os veciños de Portogravo e lle digo que veñan aquí. Vale? Ben, nunha cuestión como esta, que hai un certo, así como vacío, menos mal que hai jurisprudencia, pero en canto a crematorios hai un pouco vacío legal. Entón, creo, Rojo, porque creo que sería oportuno que non só a un proxecto como este se les juntase un informe de urbanismo, senón tamén un informe jurídico. Sempre o ten. Sempre o ten. É que é o trámite que siguen. A ver, o trámite que siguen é fai o informe o técnico de urbanismo e o pasa ao departamento do xurídico. O xurídico fai o seu informe. Vale? Entón, con ese, aí é onde está acabado o traballo de aquí, antes de ir a xunta de urbanismo. Ten os dous, sempre ten os dous. Quéreme dicir que antes de eso ser sometido a xunta de goberno informará a veciñanza. É que non vai ir a xunta de goberno se ten toda a documentación, vai a ser moito antes deso, volvo a repetir. Para ir á xunta de goberno, ten que ter o informe do técnico de aquí, ademais de todos os informes pertinentes das administracións ás que sea necesario pedir informe. E non vai a xunta de goberno hasta que teña todo eso. O cual queda un traxecto longo. E eu vou facer moito antes. No momento en que o técnico de urbanismo, sin poñerle nome, o técnico de urbanismo faga o seu traballo, que é de analizar, como analiza todos os proxectos, é dicir, o que cumple, o que non cumple, e o repón por escrito, e o fundamenta, e o xurídico fai... O xurídico é que ainda non, porque o xurídico vai non facer unha vez que estén todos os das administracións, pero non hai ningún problema porque faga antes, porque o fai ao final de todo, antes de ir a xunta de goberno, vale? Entón, cando este eso, xusto aí, que ainda pode faltar meses para que cheguen as outras administracións, meses, se é que o envía, nese momento é cando eu digo que vou facer a reunión con eles, vale? Quería saber, preguntarle para saber como está de avanzado o proxecto do alcantarillado da Filgueira. Como está levantado? Non, como está de avanzado, en que vale, xa estivo a empresa aí. De que está pendiente agora? Eu estou bastante molesta, verdad? Porque canto máis te chegas ao outono que se está xogando con pólvora. Estiveron aí e lle faltaba o permiso da Diputación de Carreteras para, porque hai un tramo que ven pola carretera. Chamei a enxeñeiro que leva o tema, dixo que sí, que me va a agilizar, pero a semana pasada ainda non o tiene, porque iba na gana. Eu vou a Diputación para a semana outra vez e vou a ir xa ao asunto de xefe de servizo e vou a ir a non teña que ir porque non se debe esperar máis porque estamos xogando a que chova e despois que todo é son inconvenientes. E hai muros, unha apertura de onde vai ir o tubo e despois vai haber problemas e consecuencias. Entón, non hai que ir buscalos pola climatoloxía podendo facer antes. a primeira fase por onde se vai empezar? Se empeza, van a empezar por arriba, con un aspecto de chave. E van a ir pasando, van a cruzar un pouco antes onde está a finca dos kilos. E se van a ir conectados xa cosas vivendas que están aí ao centro de Cataluña. Todas as que
E a depuradora, claro, agora. Claro. Quería fazer un robo porque o espello que hai xusto no tramo, no seixido aquel, despegouse a parte reflectante, entón agora, cando veña a chuvia e a humedade, non se vai a ver nada de Hai cambiado. No, claro que hai cambiado, pero no verán ainda me son menos tal, pero é que ahora xa ni se ve. Coño, se quedou.